Santa Icía chega a Ribeira cunha semana chea de música. A actuacións do Conservatorio, da Coral ou da Ronda da Guiño levarán a atención cultural durante este tempo. O Concello de Ribeira prepara unha semana cargada de actividade musical para celebrar o Día de Santa Icía, patroa dos músicos. A programación comezará o día 20 cunha audición dos alumnos do Conservatorio que interpretarán obras de grandes músicos da historia. Algo que repetirán o día 21 vai ser o día 20, vamos ter unha audición do alumnado de piano que van interpretar obras de García Abril, de Falla, de Mozart de Burmuller. Esta audición será ás 20 horas da tarde no salón de Atos do conservatorio. O día 21 eh vamos a celebrar tamén a celebración da Santa Icia e eh, van a actuar o alumnado do conservatorio do resto de instrumentos, tamén cun repertorio variado de distintos compositores. Os seguintes protagonistas serán os da Coral Municipal, que o día 22 darán un concerto de música sacra o propio día de Santa Icía na Igrexa Parroquial, no que eles din será un paso adiante na historia da agrupación. A Coral, a Coral Municipal de Ribeira eh, fará un concerto o propio día 22 de Santa Icía, eh, baixo título xenérico de Cántica Sacra eh, na Igrexa Municipal de Ribeira. Entón, escollemos un programa musical especial eh, como o título de, de música sacra, e onde vamos a facer un percorrido pois desde o século X con tres antífonas de canto gregoriano, pasaremos ao Renacimento italiano, unha peza moi especial que vamos a interpretar que é tradicional da Pobra do Caramiñal, da Semana Santa da Pobra do Caramiñal, do século XVIII, un miserere, o Salmo 50 que se interpretará na pobra na Semana Santa. Por último, a rondalla de Aguiño pechará o programa musical cun concerto no Conservatorio da Parroquia o 24 de novembro. En honor a Santa Ifía imos realizar un ato vindeiro 24 de novembro donde van a participar tanto os nosos alumnos de de instrumento de mandolina, bandurria, lauce e guitarra e, e tamén vai a participar a rondalla de Aguiño. Eh, o acto vamos a dedicar ao compositor eh, Mozart. Eh, todo van a ser obras de, de Mozart. eh, bueno, como ben dixen antes, van a participar os alumnos da nosa canteira, xa que e, é o que le vamos facendo dende hai máis 40 anos de tratar de chegar a música a todo o mundo, eh, tanto que poda economicamente como que non, eh, este é o fin da nosa asociación, que a música chegue a todas partes,